Con moita expectación, nun ateigado salón de plenos comezaba a sesión plenaria da moción de censura. Unha sesión que se celebrou finalmente con total normalidade e sen incidentes. Trala a constitución da mesa de idade, deuse lectura a moción de censura presentada polo Partido Socialista, a Marea, o Bloque Nacionalista Galego e o concelleiro do grupo de non adscritos, anteriormente nas filas do Partido Popular, Luís Alamancos, para a continuación abrir a rolda de intervencións. O primeiro en tomar a palabra foi o candidato a alcalde, o socialista Francisco Pérez. Foi el o encargado de expoñer os principais motivos que levaron á presentación desta moción de censura. A culpa ten nome, sí, como vostede di, porque se sabe, voulle dicir quen é o culpable, vostede, porque non sabe xestionar a vida, nin consensuar, nin solucionar os problemas que se lle presentan, por non actuar como un líder. Os demais só interpretamos o papel que nos corresponde neste dramático episodio. Toda unha serie de razóns que o resto de grupos que propiciaron esta moción de censura, incluindo o concelleiro tránsfuga Luís Alamancos, comparten o entender que polo ben de Noia. Esta moción non vai de venganzas, vai de poñer fin á parálise que sufrimos e de culpabilizar de todo a que non tiña competencias mentras o pobo estaba totalmente abandonado. Non se pode vivir no pasado. Se fose así, todavía estaríamos recordando os lamentables chistes do señor Freire o Día da Muller que foron portada a nivel estatal. Isto vai de que Noia teña un goberno que mire para a xente, non anclado nas súas particulares obsesións, un goberno que mire para o futuro, que xenere ilusión e que dé esperanza a miles de noieses e noiesas que o demandan. O cambio e hoxe. Nós esperamos que sexa un alcalde dialogante, se sai esta investidura adiante, que teña en conta as ideas, cando sexan boas, dos grupos de todos os concelleiros e concelleiras da corporación, pero non se esqueza de que hai unha maioría para a súa investidura. E se non se salte esa maioría para a investidura. Nós, e así o temos asinado, queremos que teña en conta ao BNG para sacar a súa acción de goberno adiante. Estamos a favor dos consensos, pero non defraude a veciñanza. Quedan 2 anos e espero que todo vaya a mellor. Serán 2 anos moi complicados, pois vostedes deixan unha situación complexa e unha hipoteca de futuro. Pero que sí podemos prometer é traballo, podemos prometer seriedade, podemos prometer compromiso con este Concello. Pero, sobre todo, quero dar a todos e a todas unha mensaxe de ilusión e de esperanza, porque Noia vale, Noia pode ser un gran pobo, e iso é o que temos que alcanzar. Creo que vamos a facer xuntos, recuperando a concordia e olvidando os meses bandos que crearon ao longo destes 10 anos. Pola contra, todos estes argumentos anteriormente expostos foron novamente criticados dende o goberno saínte. O ata de agora alcalde Santiago Freire volveu a defender a súa xestión e a dos seus compañeiros durante estes anos á fronte da alcaldía. Sabemos que criticar e cuestionar e poñer digamos, pegas a xestión que fan outros, difamar e calumniar é sincero, pero xestionar é bastante máis complicado. Ímonos a cabeza ben alta con unha xestión responsable, imos a seguir traballando con os veciños e veciñas de Noia. Como tamén o fixeron dende outro grupo que ata de agora conformaba o equipo de goberno, o Noia, que considera esta moción de censura como un erro. Señor Francisco Pérez, dentro dun rato vai ser o alcalde de Noia, pero quero deixar claro que vai ser tamén o meu alcalde. Creo que lle podo un pouquiño as presas, pero non nós somos de dar oportunidades e de confianza. Polo ben do pueblo, queremos desexar sorte. Aquí vai ter un grupo, o Noia, para apoiar calquera iniciativa positiva para o pueblo. Eso sí, sempre que lle deixo o BNG, claro está. O que pensamos agora desta decisión é irrelevante, pero creemos que é un erro. Pero como todo, o tempo dirá. Isto non é unha despedida, ao contrario, isto fainos máis fortes e creemos que a veces estes experimentos polos que nós xa pasamos veñen de volta. Rematada a votación e unha vez realizada a correspondente promesa do cargo, e despois de recibir o bastón de mando do anterior alcalde Santiago Freire, as primeiras palabras do novo rexedor foron para marcar cales serán os principais obxectivos do seu mandato. Neste posto de gran responsabilidade, o grupo de goberno marcámonos 2 obxectivos principais. Primeiro, non defraudar a ninguén que depositou a confianza en nós. E, en segundo lugar, tratar de convencer con traballo e resultados
a quen aínda non comparte a nosa visión de que esta é a mellor opción para nós. Sabemos que a situación non é sinxela e que temos por diante un traballo exixente constante. Durante a exposición da moción vimos un pouquiño máis da realidade na que se encontra o Concello. Rematado o pleno e despois de recibir os parabéns de familiares, compañeiros, amigos e veciños en xeral, o novo alcalde aludiu a cales serán os seus primeiros pasos como rexedor. O primeiro que vou facer va ser falar cos traballadores, porque realmente creo que no Concello de Noia hai unha inestabilidade importante por parte dos traballadores e creo que é fundamental para poderse poñer a traballar. E a partir de aí vamos a mirar o que está firmado estes días, porque se firmaron moitas cousas e vamos a mirar o que está e en que situación se encontran. O mellor, por desgracia, a primeira firma é anular algo do que está firmado. Esperemos que non sexa así, pero vamos a miralo. Uns días ten intención de presentar a nova composición do seu goberno, no que a priori non entrarán nin o Bloque Nacionalista Galego, nin o edil Luís Saramancos. No, en principio é unha negociación que está firme, ele en principio non manifestou que quixese entrar no goberno, pero bueno, tamén é posible que incluso o BNG poda chegar a entrar ao goberno máis adiante, que tamén manifestou que non, pero non se descarta esa posibilidade, sempre que a legalidade e demais o permitan.